Un libro instante. Un podcast de Espazo Aberto. Hoxe, Morgana en Esmelle, de Begoña Caamaño. O meu nome é Morgana. Morgana de Cornualles, Morgana de Titanxel, Morgana de Avalon, Morgana de Camelot. Morgana, a filla de Garloá, a irmá do rei, a sabia, a druida, a meiga, a fada, a bruxa, a puta. Felipe, servidor de Merlín en Xenebra, abre a historia nun día de choiva, cando ve pola ventá unha figura de pelo negro que resulta ser Morgana. A súa chegada non é ben recibida por Xenebra, pero si por Merlín. Morgana é filla de Ingraine e do señor de Cornualles, en Tintaxel. Morgana ilusionárase coa volta do seu pai, pero este ignorouna para falar coa súa nai, Igraine. Tras ese encontro, Igraine quedou embarazada, mais isto non é posible, o señor de Cornualles estaba na guerra, polo que o fillo non podía ser seu. Máis tarde apareceu Merlín e Uther de Pendragón, quen derrotara ao señor de Cornualles e reclamaba que o fillo é seu. Naceu así Artur. Dende entón, Igraine queda trastornada ao saber que Uther é o pai, e Morgana convértese na única que coida dela. En Avalon, illa de consellos de sabios, cando Artur vai cumprir 7 anos, Merlín reclama o seu coidado. Ao saber a nova, Viviana, druida e irmá de Igraine, viaxa a Tintaxel para axudar a súa irmá e, ao chegar ao castelo, a abraza sen atender a nada máis. En Miranda, Merlín ordena a Felipe de Amancia que pase todo o día con Morgana e que evite que coincida con Xenebra, pedindo tamén paciencia cos cambios de humor da raíña pola súa presenza. Felipe cumpre, aínda que se sente incómodo polas preguntas de Morgana sobre Merlín. Pola noite, tras un despiste de Felipe, Morgana e Xenebra coñécense. En Tintanxel discútese o futuro de Artur. Viviana intenta convencer a Igraine de levalo a Avalon, pero esta sospeita que non lle conta toda a verdade e négase a decidir polo seu fillo. Viviana fala entón con Artur, que queda impresionado e, finalmente, Merlín gaña a súa confianza ao revelarlle que será rei de Bretaña. Despois, Merlín e Viviana lembran o pasado mentres intentan impoñer cada un o seu plan para o futuro de Artur e de Bretaña. Morgana ten sempre presente a súa vida en Camelot e decátase de que, por ser muller, ten moi pouca liberdade. A relación co seu irmán Artur vólvese máis tensa. Ela sente que na corte as mulleres deben obedecer sen protestar. Pouco a pouco, Morgana achégase máis a Xenebra e descobre que ela tamén se sente atrapada e presionada polo seu papel de raíña. As dúas comparten medos e preocupacións, e comezan a apoiarse mutuamente. Ao mesmo tempo, Morgana reflexiona sobre quen é realmente, sobre a súa maxia e sobre como outros contaron a súa historia facéndoa parecer a mala, sen ser certo. Isto provoca máis tensión con Merlín, que representa o poder e as normas impostas polos homes. Morgana comeza a sentirse preparada para defender a súa propia voz e demostrar que non é a vilá que contan. Ao final deste tramo, toma máis control da súa vida, fortalece a súa relación con Xenebra e outras mulleres, e prepárase para cambiar a imaxe que sempre deron dela. Son todas e non son ningunha, que en cada unha desas Morganas e de tantas outras como poidades imaxinar, hai parte da miña esencia, pero que eu son máis, moito máis do que a súa suma ou o seu conxunto. Despois de casar, Artur entristece ao decatarse de que Xenebra ama a outro home. Faise moi cómplice de Morgana, que o coida cando enferma. Cando parece recuperado, a corte sorpréndeos xunto e Merlín culpa só a Morgana, que é expulsada de Camelot, deixando a Artur destrozado e o reino cambiado. Máis tarde, Merlín recibe unha mensaxe de Baradán e decide ir velo. Como Xenebra está enferma, Morgana debía acompañalo, pero finxe torcer o nocello e vai Felipe con el. Ao regresar a Miranda atopa a Xenebra e Morgana xuntas e reconciliadas. Deciden comenzar unha nova historia que conte a verdadeira vida de Xenebra. Merlín queda intrigado pero Morgana garda silencio. Merlín confesa sentirse culpable polo seu pasado e admite que manipulou a vida de Xenebra. Fixo que nacese muller, que non tivese máis fillos e educouna para ser a esposa perfecta de Artur, provocando o seu matrimonio infeliz e o amor por Lancelot. Tras a caída de Camelot, levouna a Esmelle para darlle unha vida tranquila, pero a chegada de Morgana fai renacer a súa culpa. Morgana lembra a súa infancia e a manipulación de Merlín. Aínda que quixo odiar a Artur, acaba sendo a súa compañeira máis íntima e teñen unha noite xuntos que ao ser descuberta destrúe Camelot. Artur non a defende e o seu fillo Mordred mata a Artur, deixando a Morgana soa e chea de culpa. Finalmente vai a Esmelle, enfróntase a Merlín, recoñece a súa responsabilidade e acepta que ningún dos dous tiña dereito a xogar co destino dos demais, marchando consciente do peso da súa historia. Eu son Morgana, e esta é a miña historia. Contada por min mesma, coa miña voz. A única historia en que me vexo e en que me recoñezo, por máis que haxa quen lembre doutro modo os feitos. Morgana era tradicionalmente representada como malvada, manipuladora ou feiticeira perigosa. Begoña Caamaño cambia esa visión e dálle unha voz propia. Morgana deixa de ser unha antagonista principal na materia de Bretaña para converterse nunha muller consciente e humana. A autora cambia personaxes femininos que foron contados só por homes e dá a súa versión dos feitos. Morgana pasa a ser a protagonista da narración, non un personaxe secundario de outros relatos xeralmente centrados en heroes masculinos, o que reivindica e simboliza o dereito das mulleres a contar a súa propia historia. Quero ser honesta co meu público. Isto é o que hai. A miña maneira de ver o mundo é a dunha persoa galega e feminista. Non podería ser outra. Tentalo sería unha farsa. Non só non me asusta que me etiqueten, senón que xa o anuncio para que quen se achegue á miña obra saiba con que se vai atopar. Begoña Caamaño naceu en Vigo o 14 de outubro de 1964. Durante a súa infancia, a que pasou no Calvario, en Vigo, estudou e desenvolveu o seu interese pola lectura e a cultura galega. Cando rematou a secundaria ingresou á Escola Universitaria CEU, da cal se gradúa en Maxisterio. Comezou a traballar como xornalista no 1989. Viviu en Santiago de Compostela, onde traballou durante moitos anos na Radio Galega. Como todos sabedes, ademais de xornalista tamén foi escritora. Publicou novelas como Circe ou O parecer del azul, publicada no 2009, e Morgana en Esmelle no 2012, ambas publicadas na editorial Galaxia. Morgana en Esmelle foi recibidora do premio Ánxel Casal ao mellor libro de ficción 2012, Premio da Crítica de Narrativa Galega da Asociación Española de Críticos Literarios de 2012 e o Premio Losada Diéguez da Creación Literaria 2013. Con só dúas novelas publicadas, Begoña Caamaño ocupou un importante lugar na literatura galega. Nos últimos Caamaño ocupou un importante lugar na literatura galega. Nos últimos tempos preparaba unha terceira novela con outra muller como protagonista, Xerezade, ademais do proxecto de novelar a vida da súa bisavoa. Eu levo xa tanto vivido, tanto aprendido, tanto amado e tanto amor recibido que non podo dicir que a miña morte sexa inxusta. Indesexada, si, coma todas. Que me encantaría vivir outros 47 anos tamén. Sempre temos apego á vida, sobre todo porque sabemos que, pese aos seus mil amargores, a vida sempre compensa. Este ano 2026 vánselle dedicar as Letras Galegas a Begoña Caamaño. Isto foi decidido.